Na mañá do 17 de maio, a boa Carmiña estaba sentada no seu sillón, vendo o móvil moi intrigada. Nisto chama a súa neta María. María, María, ven aquí correndo, ese teléfono fala. Aboa, non fala, son vídeos. Pois unha rapaza está bailando millóns de persoas. Miran, iso tamén podo facelo eu. Ti, bailar para internet? Nenos, nenas, vos credes que podo ser influencer? Claro, vou ser un influencer. A ver, voume poñer diante do teléfono a gravar algo chulo. A ver... Ola, xentiña, son Carmiña e hoxe imos facer exercicio mentres pelamos patacas. Aboa, iso non é exercicio. Claro que sí. Mira, isto é o baile da pataca voadora. Aboa, tes un montón de visitas. Visitas? E non trouxeron nada para merendar? Non, aboa, é xente que ve o teu vídeo. Xa, había eu que tiña talento oculto. A que sí, público? Veña, María, imos facer outro, que está de moda agora. Pois, bailes rápidos. Perfecto, vou facer o cha-cha-cha da escoba. Isto vai ser un éxito ou un desastre. Se vos gustou, dalle ao Like. Iso, dalle o like, ao love, ao que teñades aí, pero dalle. Ai, mira, María, aquí pon comentarios, a ver que di a xente. Leo ti que eu non podo. Carmiña, és unha crack. Xa sabía eu. Outro di, quero máis vídeos da boa. Pois claro, ver a segunda tempada. Aboa, estás feita unha estrela. Eu sempre fui un artista, o que pasa é que antes non había isto de internet. Aboa, xa sei outra cousa que está de moda, os directos. Que é iso, María? Xa verás, ti ponte diante e eu gravo. Preparada? Agora, aboa. Ola, xentiña, aquí a boa Carmiña en directo. Estou aquí con miña neta María. Queredes que baile? Baila Macarena, aboa, Macarena. Preparados todos? Veña, en pé. When I dance they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good I'll take you. Seguídenos. Pero por último, gustavos o meu pelo? Aboa. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. I don't want him, couldn't stand him, he was no good so I. Now, come on, what was I supposed Hola, hola. to do? He was out of town with his two friends. Hola, hola, hai alguén por aí? Ei, vos, sí, ti, viches ao meu irmán? Non. Ai, meu pobreciño irmán, perdín o na lavadora, ou no cesto, ou no espazo. Ola, que pasa por aquí? Por que berras tanto, calcetín? Porque estou perdido, e só. Eu son Diego, o calcetín esquerdo, pero sen o dereito non son ninguén. Ai, non digas iso, ti eres moi importante. Verdade que sí? Ai, grazas, pero sen o meu irmán non podo facer a danza dos calcetíns. A danza dos calcetíns. Iso soa divertido. Como é? Pois hai que mover os pés así. Queremos probar todos. Veña, levantad os pés. 1, 2, 1, 2. Ai, que ben o facedes, pero aínda así boto de menos o meu irmán. Non te preocupes, imos buscale. Onde foi a última vez que o viches? Creo que estaba nun pé. Alguén leva calcetíns? Mirade nos vosos pés, igual está aí. E se converteu nun supercalcetín, Un supercalcetín. E que poderes tería? podería voar, saltar,
podería olir moi mal despois de xogar. Iso seguro. A ver, quen cree que o calcetín pode voar? Levantade a man. Pois eu creo que está agochado. Quizáis detrás de algo ou de alguén. Axudádenos a buscar. Se vedes algo, berrade. Aí está. Aquí? Non. Ai, aquí? Tampouco. Espera, que é iso? É el. O teu irmán? Irmán, onde estabas? Ah, estaba dormindo, claro. É que os calcetíns tamén precisamos descansar. Pois agora xa estades xuntos outra vez. Sí, eso significa danza dos calcetíns. Todos preparados? Imos bailar. 1, 2, 3, saltamos. 1, 2, 3, xiramos. 1, 2, 3, rimos. Grazas por axudarme, amigos. Sodes os mellores buscadores de calcetíns do mundo. E lembrade, nunca deixeis un calcetín só. Porque todos precisamos un amigo. Adeus.